Presentou no pasado luns e esta mesma tarde anunciaban a súa cancelación. Finalmente, este domingo en Cambados non haberá acto de investidura de cabaleiros e albariñenses de honra do capítulo serenísimo do Albariño. A suspensión débese ás actuais medidas contra a COVID-19. En nota de prensa, os organizadores explican que deste xeito queren seguir as recomendacións marcadas pola Xunta de Galicia e ampliar a garantía da seguridade sanitaria. O luns xa anunciaran que o acto sería máis reducido e que se recoñecerían os sanitarios e as forzas de seguridade do Estado que traballaron durante a pandemia. Só se nomearían 2 cabaleiros, o conselleiro de Sanidade Jesús Vázquez Almuíña e José Manuel Martínez Costas, investigador principal para a vacina da COVID-19 na USC. En canto, os albariñenses de honra serían representantes de entidades, asociacións e profesionais que estiveron en primeira liña contra a COVID. Dende o capítulo aseguran que non desbotan retomar a celebración ao longo deste ano. A decisión do capítulo chega despois de que o Concello de Cambados lles denegara o apoio loxístico que lles prestaba outros anos. O Goberno aseguraba que a solicitude presentada non recollía as medidas de prevención contra a COVID-19 e cualificaban o mantemento do acto como unha irresponsabilidade. Es que presentar un plan de contingencia, un protocolo de actuación, un informe, digamos, do impacto que pode ter e todas as medidas higiénico-sanitarias pertinentes. Aquí non se presenta nada, preséntase un papel manuscrito e, ademais, solicítasenos, eu creo que dunha maneira un tanto irrisoria, unha colaboración, cando nós xa decidimos fai 2 meses e así se fixo público que non iba a haber ningún evento de Albariña. O que non nos parece de recibo é que haxa, digamos, entidades que pretendan, digamos, vivir unha realidade diferente e estar ao marxe do que toda a cidadanía pois temos que cumplir.